fundamental de esa plataforma, a Deputación hoxe reunirse dos días despois da petición de entrevista con eles, na que lle puxen de manifesto, primeiro que compartíamos 100% a filosofía e o espírito do Ateneo, e que non entendemos nin a cidade nin a provincia de Ourense sin o Ateneo. Convertiuse nas últimas décadas nun foro de expresión artística, literaria, creativa, mesmo política, e non podemos permitirnos esa circunstancia de prescindir totalmente destas características. Entón, como a disposición da Deputación é total para que o Ateneo siga vivindo, que siga funcionando, pois pedirme e solicitarles primeiro para un pronunciamento político coincidindo co pleno que celebraremos o próximo vendres, que me remitiran unha declaración para plantexala na xunta de portavoces para que fora aprobada, esperemos unanimemente por todos os grupos, no pleno deste 31 de marzo, o vendres próximo. En segundo lugar, independente do pronunciamento político, que é importante, a disponibilidade da Deputación para dar unha solución que pasaría, se é a propia Deputación, por compartir espazo neste propio centro cultural, poñer a disposición o Marcos Valcárcel, para que as actividades do Ateneo sigan producíndose ordinariamente, pero tamén saber que é importante que conte con un espazo diferenciado, un espazo propio.